Saúdos, benvidos a esta cita digital co Trofeo Xunta de Galicia, Liga Galega de Traiñeiras. Vimos dunha fin de semana a inicial coas primeiras regatas da temporada, tivemos presentación, xa está aquí prácticamente a vindeira fin de semana, aquí imos ter máis regatas, así que temos moito do que falar, moito que analizar, soltamos a estacha e comezamos. Pois benvidas e benvidos a esta segunda edición de Soltando Estacha, o programa que vai ir todas as semanas nesta data, os mércores hasta ahora. A semana pasada foi un pouco especial, era antes do inicio da temporada, pero desde esta semana, os mércores, ás 10:30, a cita para toda a Liga Galega de Traiñeiras, Trofeo Xunta de Galicia, que arrancou de xeito espectacular o sábado en Sanxenxo. Houbo regatas das tres competicións, das tres ligas, houbo a presentación. Non estivo o Rei en Sanxenxo, o Rei emérito esta fin de semana, pero sí que estivo o Deporte Rei do verán en Galicia e tamén en Asturias. Así que imos repasar o acontecido nesta primeira bandeira Concello de Sanxenxo. A primeira edición da bandeira Concello de Sanxenxo soltou estacha o pasado sábado a temporada 2022 do Trofeo Xunta de Galicia, Liga Galega de Traiñeiras. Apertura por todo alto coas tres categorías e os seus 28 equipos reunidos na Praza dos Barcos desta localidade pontevedresa tan turística. Vamos ter presentación por partida dobre, primeiro na auga e posteriormente sobre o escenario da gala inaugural da Liga. Últimos retoques antes do bandeirazo inicial do curso e o campo de regatas da Praia de Silgar. Botámonos coa competición feminina. Esta regata disputouse a 4 bollas. Saían na primeira quenda Cabo da Cruz, Salgado Perillo e Castropol. Na segunda arrancaban Mugardos a Cabana Ferrol, Tirán Pereira e Puebla, que ya polo carril número 1. E na terceira saída lanzábanse Chapela Uofco, Rianxo e Ribeira. As defensoras do título, Cabo da Cruz, marcaron o mellor rexistro de todas as embarcacións no ecuador da regata. Mugardos tiraba por diante de Tirán e Chapela, que no primeiro longo cedera un segundo respecto a Cabo, non conseguía aguantar o pulso. Triunfo de Cabo da Cruz, Mugardos a Cabana Ferrol, ficho terceira e Chapela Uofco segunda. O festexo de Cabo, gañadora con 8 segundos respecto a Chapela, primeira alegría da temporada tras de Boiro. Pois a verdad que con moita emoción, viñamos con moita incertidumbre porque ao final no inverno solo tuvemos dúas regatas, solo fomos a dúas regatas, non tiñamos moitas referencias, pero bueno, traballando día a día, ao final chegamos aquí e moi contentas, moi contentas. Cambiouse o formato da regata para a Liga B, pasouse unha contrarreloxo porque o tren de balizas exteriores fixo un arco que imposibilitaba a igualdade de condicións deportivas. Liza os 7 equipos. O remate do segundo longo, o mellor tempo correspondía e con claridade a Castropol. Os asturianos conseguían 14 segundos de renda sobre San Bertolomeu ou Bercibe. Entraba en meta a filial de Meira, que non puido recortar diferenzas na segunda metade da contrarreloxo. Triunfo contundente de Castropol, unha xornada histórica para Ría do Eo, que conseguiu a súa primeira vitoria no Trofeo Xunta de Galicia. Diante de Meira B, Cedeira, Vila de Cangas, Amegrove, Salgado Perillo y Muros. Muy emocionante. No sé, a ver, regata contra reloj, no llevábamos información exterior, íbamos a ciegas, no conocemos cómo anda el resto de tripulaciones y solo tenemos la referencia del que iba delante y a cazar. A por todas y sin referencias, tamén saía Bueute Carsa, abrindo a Liga A, remaban a súa ría e compartiu quenda con Rianxo, Narón, Mecos, Mera e Mugardos. Miraban a metade da regata os pupilos de José Ferral, distanciándose en 21 segundos de Rianxo, diferenza que seguía ata os 47 segundos nas bollas de meta. Bueute Carsa poñía o listón moi alto a defensora do título, San Bertolomeu Bersí,
que saía antes que os seus veciños de Tirán Pereira, unha quenda na que tamén remaban Cabo B, Puebla, Cesante Roda Vigo e Chapela Huozco. Meira completaba o segundo longo, quedando a 7 segundos de Bueu, mentres que Tirán perdía 5 segundos máis. 8-3 bandas entre embarcacións do Morrazo. Entraba San Bertolomeu a continuación de Puebla. E nin Meira nin Tirán puideron co tempo marcado na primeira serie por Bueu Tecarsa, gañadora e primeira líder da Liga A. Segunda San Bertolomeu, terceira Tirán, cuarta Cabo B, por abaixo undécima Puebla, duodécima Mugardos. Alucinante empezar a Liga deste xeito nun lugar tan especial como Sanxenxo, porque ao final é unha das poucas regatas que temos na nosa ría, que na nosa ría só remamos en Bueu e non hai máis regatas, polo menos como a segunda casa, máis ou menos. E despois desta primeira xornada, o trofeo Xunta de Galicia, Liga Galega de Traiñeiras, celebrou a súa gala de presentación. Todos os detalles e as novidades desta apaixonante temporada desveláronse nunha praza dos barcos ateigada de público para esta ocasión. O vicepresidente segundo da Xunta, Diego Calvo, e o alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín, recibiron como agasallo os maiores da Liga e encargáronse de entregar as bandeiras aos gañadores. A euforia de Castropol na Liga B, de Bueu Tecarsa na Liga A, e a primeira bandeira Concello de Sanxenxo feminina levouna Cabo da Cruz. Unha festa completa para arrancar máis de 2 intensos meses de competición. O espectáculo está servido. Bueno, hai que ver como acabou a cousa en Sanxenxo, que parecía un concerto, non? Dunha orquesta, moita festa nesa presentación e gran xornada coas 3 competicións, con esas vitorias de Cabo da Cruz nas mulleres, na Liga masculina a vitoria de Bueu Tecarsa e na Liga B ese histórico triunfo de Castropol, primeira vitoria que consegue a Ría do Eo no trofeo Xunta de Galicia, o conxunto asturiano, o representante do Principado nesta competición. E para falar do que foi esa fin de semana e de todo o que nos ven, temos por aquí xa nos ten aquí pinchado Pablo, a Jonathan Fernández, que é o xestor da asociación da Liga Noroeste. Que tal, Jonathan? Boas noites. Boas noites, Abraham, que tal? Todo ben, todo ben. Bueno, como foi un pouquiño os que non estiveron nesa festa, esa presentación, vías aí que había ambientazo ao final, Pois sí, amigo, un gran ambiente, unha festa do remo, ao fin e ao cabo era un pouco o que se buscaba, non? No momento no que decidimos buscar novas ubicacións, novos concellos que nos acolleran para facer esta presentación, tanto a competición por medio da regata, como acto protocolario de presentación, buscábamos, pois eso, reunir a todas as ligas e que fora un pouco a festa dos protagonistas, non? Ao final, que son os deportistas, os remeiros, e así foi, creo que así foi. Creo que fixemos unha gran festa en Sanxenxo. Bueno, con todo o complexo que é, ¿no? Reunir nun mesmo punto as 3 competicións o primeiro día, a verdade que era organizativamente era un órdago importante para empezar, porque isto só se vai dar despois no Teresa Herrera, ¿no? Que aí xa está todo máis engraxado, digamos, ¿no? Xa está a temporada para acabar, pero así de primeiras empezar así, pois organizativamente, ti como xestor, coidado, Pois sí, verdadeiramente é todo un reto, non? Cada ano que facemos a presentación, reunir a todos os clubs a nivel logístico é complexo, porque recordemos, son barcos de 12 metros, co seu remolque, 28 clubs, bueno, estamos a falar xa dun movimento, non? 600 persoas que movemos xa a nivel de deportistas, bueno, non deixa de ser un reto, ao final, a nivel organizativo, buscar o parking, buscar o palco, xestionar cas diferentes entidades, Portos de Galicia, Nauta, Sanxenxo neste caso, o Concello. Bueno, foron 2 semanas nas que se traballaron arreo, os compañeiros de difusión, a directiva, todos fixeron un gran traballo. Creo que ao final, bueno, é o primeiro ano que facemos isto en Sanxenxo, a idea é que esta regata presentación se consolide, pero bueno, non che mentiría, non che minto se che digo que se traballou moi duro e que, bueno, estamos seguros de que hai cousas que mellorar, non cabe duda. É o primeiro ano, fíxose todo así un pouco
a correr, a última hora prácticamente hai un mes que pechamos a regata, pero eu creo que finalmente saiu ben, que quedaron contentos e que o importante é que isto, o interesante é que para prolongalo no tempo, non? Para que outras tempadas se siga facendo e ir mellorando o acto protocolario e a regata tamén, o tema deportivo. E na gala o que se buscou un pouco foi que os remeiros levaban ali toda a tarde xa, non? Competiron tal, e buscouse que fose moi áxil, non? O máis rápida posible para non prolongar moito máis o día, non? Deuse prioridade a iso, porque podía meterse aí moitos espectáculos, non? Darlle moito máis tempo, pero o que se priorizou foi que os remeiros, pois, bueno, quedaran libres o antes posible, pasando ben, como podemos ver que o pasaron. Sin dúbida, eu sei que é un esforzo, non deixa de ser un esforzo tanto para os clubs, as directivas, como para os propios deportistas. Date conta que, si non me lembro mal, creo que fixemos a procesión, non, por así chamalo, de barcos ás 2 da tarde, ás 2 do mediodía, estaban prácticamente todos os remeiros co seu tupper, eu fui saludando por club por club, estaban todos apurando as últimas cucharadas aí do tupper, ata as 9:30, non? É dicir, son moitas horas, eu agradecerlle a todos os clubs, a todos os remeiros, ese esforzo de botar tantas horas, pero que realmente ao manexar tantos clubs, ao manexar tanta organización, facer regatas de cada unha das categorías, váisenos, non? Váisenos no tempo, nós intentamos axustar todo o posible no formato deportivo, facendo esas quendas lanzadas, intentamos axustar o máximo posible no acto protocolario, tamén tendo en conta a climatoloxía, que estaba aí a punto de chover, entonces fixemos o acto máis áxil posible. Bueno, eu penso que dentro das presas, entre comillas, penso que sai todo ben. Bueno, xurdiu a primeira complicación, ¿no? Que foi que houve que cambiar o formato, empezouse cunha regata a catro longos, despois pasou a contrarreloxo, porque, bueno, foi un movimento do mar aí co que houve que reaccionar, non? Non quedou outra. Sí, isto son cousas que pasan, balizar non é sinxelo, todo o mundo do remo sabe que o balizar ten as súas complicacións, máis cando é un campo de regatas novo. Nós este campo de regatas era a primeira vez que se facía porque iba emproado cara ao vento que viña do sudoeste, é dicir, iba trazando unha pequena diagonal cara a Portonovo. Desde aquí agradecer a Megrove, estaban ali ás 6 da mañán, fixeron un gran traballo, non podo máis que agradecerlle o seu esforzo, o seu traballo, pero bueno, sí que é certo que o tren de balizas exteriores fixe un pouco de arco, o árbitro determinou que había que revisalo, tratou de rectificarse, non, de arreglarse, pero visto que xa pasaban 10 minutos que nos achegábamos ao cuarto de hora estipulado por normativa e non dábamos, digamos, igualado esa diferencia de calles, eu creo que non era tampouco excesivamente grande, pois optouse para a igualdade deportiva absoluta, facelo en formato contrarreloxo, pero repito, quitarlle peso e responsabilidade a Megrove, creo que fixeron un gran traballo. Bueno, ti levas moitísimos meses preparando esta temporada, outro día comentaba yo ao presi da Liga que para vos este ano é moito máis sinxelo, ¿no? Porque tedes o callo das dúas últimas temporadas que con todo o tema de protocolo COVID, iso era para vos, quería quitarvos horas de sono, pero de seguido este ano supoño que estaredes máis relaxados, ¿no? Sí, de alguna maneira as dúas últimas tempadas era nerviosismo negativo, por así decirlo, era nerviosismo en canto a preocuparte pola saúde dos remeiros, preocuparte dos contaxios, preocuparte de brotes, de cousas de última hora que tiñas que xestionar co comité de competición, con sanidade, coa Xunta de Galicia a última hora, foi todo un auténtico sálvese quen pueda, non? Facer, digamos, reunións de comité cada 3x4, digamos que era traballo para ir capeando temporal. Este ano eu creo que o esforzo sigue estando aí, o traballo sigue estando aí, arreo, pero é diferente, é moito máis positivo, é un traballo que, bueno, ves que vas tendo resultados, que a cousa, pois, digamos, vai crecendo en infraestructura a nivel organizativo, é un esforzo máis recompensado, non? O ano pasado, os últimos 2 anos era o que digo, capear temporal, sacar as cousas adiante como se podía, se fixo un esforzo titánico para sacalo adiante cun panorama moi complexo. Este ano creo que é o ano de recoller un pouco os froitos
eu espero que os remeiros o vexan recompensado. Bueno, soltamos Estacha en Sanxenxo outro día e agora toca fin de semana, Mera e Boiro, como se presenta a fin de semana. Primeira, ademais, que vai haber televisión en directo, ¿no? O domingo a retransmisión pola TVG. Efectivamente, Abraham, esa é unha das novas incorporacións deste ano. Eu creo que é un paso adiante, non? Ese contrato, ese acordo que se fixo coa Televisión de Galicia por 4 tempadas, creo que é un paso adiante para a Liga, para a repercusión a nivel de visibilidade, de que os remeiros se sintan de novo protagonistas, de cara á atracción de sponsor. En Mera tenemos unha regata curiosa o sábado, porque non deixa de ser unha regata afastada dun porto, diante da praia. Estou seguro de que como haxa bo tempo vai a estar chea de xente, non sei agora as previsións son así, pero bueno, é unha regata curiosa de Mera. E despois o domingo, eso, é unha proba de fuego porque en Cabo da Cruz, primeira regata televisada, xa estuvemos estas semanas tendo reunións intensas cos realizadores, co comentarista, digamos, coa produtora, para que saia todo ben, pero vai a ser unha proba de fuego porque é regata de mañán televisada en directo, ademais con regata feminina e masculina. Digamos que é unha aposta de largo, unha proba interesante para nós, unha proba interesante. E de novo, agradecer aos remeiros ese esforzo que fan por remar 4 regatas en horario de domingo de tarde. Agradecerllo enormemente porque gracias a eles este acordo ca televisión é posible como non podería ser de outra forma. Bueno, Jonathan, para ir acabando, eu sempre teño unha curiosidade. A ti isto do remo que estás aí xestionando e tal, non te chama un ano incorporarte aí a unha traiñeira, non estás collendo aí o gusanillo a este deporte? Porque ti estiveches no fútbol, non? Sobre todo, era o que lle pegabas, non? Sí, de certo, eu veño do mundo do fútbol, fixen atletismo tamén varios anos de pequeno. O mundo do remo coñecino sinceramente na carreira, en Ciencias de Actividade Física do Deporte, cando estudiei en Pontevedra. Logo fixen o máster en xestión deportiva, facendo un pouco o traballo fin de máster facendo en actividades náuticas, pero é certo, eu nunca competín en remo. Outro día bromeaba con Narón, bromeaba con Puobra, con algún equipo máis, que tiña tanta tensión o sábado que tiña que desfogar na regata. Igual non me vexo de marca, ou igual non me vexo na 3 ou na 4, pero igual na proa ou de patrón aí dando berros, igual algún ano lle cae. Xa teño probado algunha vez remar, bueno, eles din que pasar o pau, pero ten o seu a nivel técnico e a nivel de condición física, que eso tamén me gusta moito, o tema de preparación física e condición física. É unha bestialidade o que fan os remeiros, ese porcentaxe graso tan baixo, esas dietas, ese andar sempre co consumo de oxígeno, andar aquí, co lactato nas orellas. De verdad, o esforzo que fan é encomiable, é durísimo. Bueno, pois imos de poñer no mercado de posibles fichaxes para o futuro na Liga Galega. Dende logo, sí, señor. Pois moitas grazas, Jonathan, iremos falando ao longo da temporada nestes soltando Estacha digitais e vémonos nas regatas e no mundo das traiñeiras. Graciñas. Moitas gracias, boas noites, chao. Bueno, pois estivemos aí con Jonathan Fernández, que é o xestor da ALN, e agora imos pois valorar un pouquiño, analizar un pouco o que foi esta primeira fin de semana, o sábado, que foi onde se concentrou toda a actividade, e imos comezar coa Liga Feminina, que foi empezou a campioa Cabo da Cruz, que defende o título, pois logrando a vitoria, e xa nos acompaña, aquí temos as nosas pantallas, a Zaira Torrado, que xa víamos falando aí no vídeo, facendo de voceira do equipo diante do podio de Sanxenxo. Que tal, Zaira? Boas noites. Hola, boas noites. Bueno, dicías aí que estabades un pouco nerviosas de non saber como ia responder o equipo, moitos meses aí sin competir a este nivel, e levastes vos unha nova maravillosa, non? Vitoria, que iso sí que estivo ben pelexada, non? Con Chapela. Sí, a verdade é que sí, non sabíamos moi ben onde podíamos estar, pero bueno, ao final fomos traballando día a día. Era unha incógnita onde podíamos quedar na primeira regata, non? Pero bueno, ao final, pois a vitoria súponos
moi ben, a verdad. Bueno, moito se comenta, sobre todo polo final da temporada pasada, ¿no? Que isto vai ser un duelo Chapela-Cabo da Cruz. Chapela, a verdade, que durante os meses previos ao inicio da temporada conseguiu moi bons resultados, ¿no? En bateis, en trainerillas. Iades un pouco coa mosca detrás da orella, coas orellas máis tiesas do habitual, dicindo, aquí cuidado que igual temos un rival pois moito máis forte que o ano pasado. A verdade que deron un nivel impresionante durante a teletrainerilla, pero bueno, ao final o noso obxectivo sempre é a trainera, non? Sabíamos que tiñamos posibilidades de estar aí e bueno, foi a primeira regata, quedan moitas, pero imos ir a por todas. Que tal vos atopastes? Ademais da vitoria, a veces se gaña, pero como foron as sensacións? Notastemos moi conxuntadas, aínda queda moito por progresar, ou sea, a primeira, ou xa está o equipo nun nivel máis que interesante, máis que importante? Non, eu creo que ao largo do verán imos ter moito margen de mellora. E bueno, a regata en sí non foi mala, houve momentos moi bons, pero bueno, hai que seguir traballando porque non queda outra, vaya, se queremos estar aí arriba. Respecto ao ano pasado, o equipo campeón que sodes vos, houve moitos cambios na traiñeira, houve altas e baixas, máis ou menos mantedes o bloque que ven de ser gañador as dúas últimas temporadas, non? Tamén gañastes no 2020, cal foi a confección este ano do cadro de remeiras? Bueno, tuvemos bastantes baixas, a verdad, pero a medida que foi pasando o ano, fómonos reconstruindo, tuvemos moi boas incorporacións, eu creo que imos poder dar un nivel moi bo. Tedes unha traiñeira máis xoven este ano, máis nova? Sí, a verdade é que temos juveniles de primeiro ano, de segundo, e ao final poucas hai que pasen dos 23, 24 anos. Bueno, non sei se ten Pablo por aí os tempos preparados, imos botarlle unha ollada, porque estamos aquí falando, tío, un pouco de foi a regata, imos repasar aí polo miúdo, cando acabemos, cando poida Pablo meternos, aí están os tempos, aquí temos os tempos. Bueno, como podemos ver, marcastes o mellor crono dentro do primeiro parcial, pero iso sí, Chapela o tiñades aí. Tamén hai que decir que foi a única regata que se celebrou nun formato habitual, non? Que era a 4 bollas, remando pois a vez varios equipos. Como fostes vivindo aí as referencias? Pois a verdad é que na primeira virada xa nos dixo a patrona un segundo diante. E claro, despois era todo largo en popa, e bueno, tuvemos aí momentos un pouquiño complicados, e na segunda virada xa íbamos 7 diante, penso. E aí foi insistir, e ao final, pois, acabou salindo. Bueno, elas apretaron ao final, non? Chapela Wofco, ao final meteulle aí un apretón. E destas que non puideste relaxarvos, supoño que a patroa vos lo dicía, non puideste relaxarvos ata o último golpe, non? Hasta o final, sí. Bueno, e despois do resto de resultados, podes, Pablo, meter aí a clasificación. Sorprendeuche algún resultado en positivo? Dicir, carai, con este equipo non contaba eu que estivera tan arriba. Así, botando unha ollada, a mí, por exemplo, respecto ao ano pasado, chama a atención, bueno, Mugardos terceiras, Mugardos acaban a Ferrol terceiras, Rianxo cuartas, non? Sí, a verdad que Mugardos Cabana pois foi unha sorpresa, pero aínda así houbo como moito corte entre nós e Chapela e despois a terceira xa, non? Bueno, e esta semana, outra vez, a remar, e aparte, sodes as locais e con televisión en directo. Menuda semana, que vos toca, menudo domingo que tedes. Un día especial vai ser. E como vai ser esa regata? Bueno, vos que a coñecedes mellor que ninguén, ¿no? Que remades na casa, como a podedes presentar? Bueno, pois en principio vai estar bastante calmo, non? E bueno, vai ser unha regata moi dura. Porque, bueno, van vir todas a por todo e vai ser moi complicado. Bueno, chívanme por aquí que estás con 2 remeiros da CT aí, con quen estás? Estou.
con Manuel Caneda e con Nicolás Boubeta. E que acabades de adestrar e estades todos aí. Agora no... Sí, sí, sí. Bueno, que vos están dando consello para... Ou vos a eles estades dando consello para o inicio da CT. Cal é esa relación do club entre equipos? Coincidides moito? Tedes horas de adestramento diferentes? Pola semana, a verdade é que hai días que coincidimos, imos á mesma hora ao mar ou a entrenar ao ximnasio. E bueno, a verdade é que a relación con eles é moi boa. Sempre de risas, chistes, e moi ben, a verdade. Supoño que estáis desexando tamén dar o salto, ¿no? E para a temporada pois facer un calendario similar ao deles, non? Ese é o obxectivo Sí. que ten Cabo da Cruz. Pois sí, ademais este ano pois é unha oportunidade única e non a podemos deixar ir. Pues estáis especialmente motivadas, porque hai que lembrar que cambiou o formato, non? O formato de ascenso. Sí, Este ano agora clasifícanse as dúas primeiras da Liga Galega e, bueno, pois iso é unha oportunidade moi boa. Bueno, e para rematar, primeiro día, ¿no? O primeiro día de clase sempre pasaban cousas que dicías, ui, me olvidei disto, me olvidei do outro día, que se vos quedou aí no tinteiro? Aínda que gañastes, dixestes, ui, olvidousenos tal, ou algunha anécdota que vos pasara neste inicio de curso? Pois anécdotas, a verdade é que o sábado, pois, ningunha, a verdade. Si queres contoche anteriores. Pois sí. Conta. Pois mira, hai unha moi boa que foi o domingo do territorial de Trainerillas que, bueno, suspendeuse a regata e nos salimos a entrenar, non? Foi en Rianxo, ali que a Marea Baixa sempre andan a saltar os peixes. Saltan moitos peixes. Parecía unha película iso. Pois nada, íbamos remando tranquilamente e de repente entrou un peixe xusto na miña bancada. E, bueno, patas para arriba, todo a chillar, unhas risas impresionantes. A verdade, temos cada unha que, bueno... Bueno, o peixe devolvéchelo ou leváchelo para preparalo na casa. Costounos devolvelo, pero foi para o mar de volta. Bueno, supoño que saindo ao mar pasa de todo, ¿no? Sobre todo no inverno, ¿no? Será cando máis se dan esas situacións así peculiares de... Isto nunca nos pasara, a verdade, que eu recorde. Pero, bueno, foi moito. Está ben, Zaira. Pois nada, pois sorte para o que queda de temporada, sorte para este domingo, que ademais tedes ese peso, ¿no? En riba, que a veces dá alas, outras veces, pois, son pequena unha mochila aí cargadiña de pedras, de estar na casa, con televisión, e aí estaremos seguindo, e moi atentos e moi atentas ao que faga Cabo da Cruz, que son esas campeonas e defensoras do título. Pois moitas grazas, Zaira, por acompañarnos hoxe aquí en San Pablo Estacho. A ti. Gracias a vos. Pois gracias a Zaira e da Liga Feminina imos pasar a Liga B masculina, na que tivemos pois unha vitoria que é histórica porque Castropol, a Ría do Eo, nunca conseguira unha vitoria na Liga Galega de Traiñeiras. Lembremos, é a única representante asturiana que hai nesta competición. E imos ter aquí agora a seu adestrador, a Daniel González, que o temos por aquí. Hola, Daniel, boas noites. Hola, buenas noches. Bueno, menudo momento histórico, non? Outro día, a primeira vitoria, esa é a que nunca se olvida, aparte a primeira, pois nada máis empezar esa temporada. Sí, la verdad que es la primera, llevamos algún año en Liga B, Liga A y ya tuvimos ascenso de Liga B a Liga A, aunque yo de aquella época no estaba, pero creo recordar que Mecos, si no recuerdo mal, era el que dominaba aquella liga y entonces, pues eso, Castropol logró el ascenso, pero por circunstancias, seguro que en alguna regata estuvo a pocos segundos de lograrlo, pero no teníamos ninguna bandera de Liga Gallega. Entonces, por ese motivo, venimos satisfechos y muy contentos. Non sei se Pablo pode poñernos aí os tempos para ir un pouco analizando como foi, vamos aí as imaxes, o celebrastes por todo o alto, ademais outro día que había un podio especial como hai ali que en celebrar. Sanxenxo, escollestes o día de gallar,
Pero, a ver, aprovecho el momento también para felicitar a la organización, porque siempre se le aplaude a los remeros y de vez en cuando está bien también tener un reconocimiento a la gente que está detrás y que organiza todo el entorno para que salga una regata espectacular como la que salió el sábado. Y la verdad que el entorno es perfecto, un sitio precioso para competir y para después de competir, esas escaleras, ese escenario que parece un anfiteatro casi de espectáculo y la verdad que salió el día redondo. Competimos, ganamos y lo celebramos allí como se ven en las imágenes por todo lo alto. Ahora que vos vemos aí en imaxes, tedes fichaxes este ano, non? Aparte fichaxes destes galácticos, non? Dentro do remo galego, cambiastes moito a traiñeira, non? Respecto o proxecto cambiou moito, non? Respecto ao ano pasado. Tenemos el fichaje, que es a Luis Pazos, entre otros, pero está claro que es el que marca la diferencia en cuanto a fichajes. Y sí, con respecto al año pasado, sí que mantenemos algún remero, chavales que el año pasado dieron el salto de juvenil a senior, hay 2 seniors de primer año, hay 2 juveniles y luego sí que hay gente, es verdad, el núcleo, digamos, el núcleo grande del equipo es gente que igual llevaba 4 o 5 años parada y bueno, y este año se decidió a empezar con el proyecto. Y ya te digo, empezamos eso desde octubre ya, como llevaban tiempo parado, decidieron empezar cuanto antes y ya desde mediados de octubre, que normalmente lo normal es empezar casi un mes más tarde, equipos que ya vienen de la campaña anterior, pero como llevaban pues tarea pendiente, empezamos ya desde octubre y la verdad que muy bien, todo rodado. Mucha gente, buen ambiente y sí, en cuanto a fichajes, el salto ya definitivo fue cuando Luis Pazos ya nos dijo que se animaba a la aventura y entonces ya fue un plus de motivación para el equipo y a partir de ahí empezó a rodar todo. Bueno, estamos vendo aí esas imaxes e agora temos aí nos pon Pablo os tempos. Bueno, como xestionastes a regata que vendo os parciais saístes xa dende o principio marcando diferenzas e en ningún momento baixastes, porque en ningún momento se vos achegou a segunda clasificada, que foi San Bertolameu over Sibé. Sí, bueno, al ser contrarreloj, eso, no tienes referencia, no podíamos tenerla, no quise llevar referencia porque, bueno, visto que en las regatas previas pues teníamos confianza en que haciendo lo nuestro podíamos estar para pelear, para ganar, pues decidir sin referencia, hacer nuestro trabajo y ver cómo estamos al acabar. Aunque no tenga referencia de vía de pinganillo, vas viendo en cada virada la referencia visual y sí es verdad que ya desde el principio vimos que íbamos recortando, pero aún así seguimos apretando hasta la última palada. Bueno, o tempo voso é tan bo que se o comparamos cos tempos da Liga A quedaría de sextos, que un resultadazo, non? Quedar sexto na Liga A. Sí, a ver, nunca puedes extrapolar lo que hiciste tú con lo que hacen una hora más tarde o sí, pero sí es verdad que al ser contrarreloj compitieron, no sé si media hora, un poquito menos incluso, y las condiciones eran similares. Tampoco, con esto no quiere decir que si compitiéramos con ellos quedaríamos en el mismo lugar, pero bueno, es verdad, el dato que das, pues es verdad que es motivo de que nos motivemos, que estamos ahí a 1 segundo del quinto, a 8 segundos del cuarto clasificado. En principio no era nuestro objetivo. Nuestro objetivo es, en principio, ganar la regata, ganar la bandera, pero sí es verdad que aquí teníamos la oportunidad, que en las siguientes regatas no lo vamos a tener, de tener esa referencia de los mejores, que al final, cuando compites, siempre te quieres comparar con los mejores. Bueno, pues estes tempos parciais que estamos vendo deron paso a esta clasificación que estamos vendo ahora aquí, esa vitoria con 31 segundos de vantaxe sobre San Bertolameu, terceira Cedeira, cuarta Vila de Cangas, quinta Megrove. Bueno, xa repasamos aí no vídeo a clasificación, non sei que lectura faz, se te sorprende que xusto
as dúas que quedaron sexta e sétima sexan as que veñen da Liga A? Como analizas un pouco o papel que tiveron os rivais, o rendemento que deron os rivais? Sí, bueno, lo que dices, siempre que bajas de categoría, pues pueden pasar las dos cosas, que bajes y mantengas el bloque de la categoría del año anterior y inmediatamente al año siguiente es el salto, o que ese descenso genere un poco bueno, de que la gente no se motive al año siguiente y suele ser cambio de ciclo de algún club. En este caso parece que puede ir por ahí el tema. Y nada, como lo veo, sabíamos que yo a priori intuía que Meira era nuestro rival más fuerte y así ha sido al final. Meira es un filial o sea, Meira al ser filial de Meira, tiene un invierno de entrenos conjuntos con el equipo A y eso pues le da un plus. Aparte tiene gente que viene de juveniles, de hacer muchas regatas de trainera o trainerilla, batel. Y bueno, a priori parece que es nuestro rival a batir. Bueno, un dos hándicaps que tedes en Castropol son os desplazamentos, ¿no? Que a verdade é que estades en Asturias, tedes que cruzar Galicia, aparte este ano hai que engadirlle, ¿no? Todo o tema do precio dos combustibles, que iso é a nivel económico, bueno, iso xa non vai contigo, pero tamén é un hándicap. Bueno, esos desplazamentos como os levades? Porque menudas palizas, ¿no? Que vos metedes en Castropol, iso demostra as gañas que hai de competir na Liga Galega, no Trofeo Xunta de Galicia. Correcto. Por hacer así un símil, siempre yo que estuve en varios equipos gallegos, los equipos gallegos que compiten en País Vasco, es siempre el hándicap que ponen y no lo ponen porque sea por poner una excusa a la hora de valorar el resultado, sino porque es cierto, son muchísimas más horas de coche, de autobús, tanto de ir como a la vuelta, de llegar a casa para descansar. Nuestro caso no es tanto, no son tantas horas, evidentemente, como pueden ser desde las Rías Baixas a San Sebastián, pero son 3 horas de desplazamiento. Para que te hagas una idea, este mismo sábado salimos a las 9 de la mañana del club para llegar a comer cerca de Sanxenxo para estar con tiempo allí. Entonces, salir a las 9 de casa y llegamos, en este caso es por el tema del acto, que como te dije antes, nos gustó disfrutar de él, pero claro, ya cuando vimos, nos pasaron el día antes todo el listado de ceremonia, ya nos hacíamos la idea de que hasta la 1 de la mañana no estaríamos de vuelta en casa y así fue. Pero bueno, en este caso lo disfrutamos. Bueno, a ti, nos comentabas agora, estiveches en varios equipos galegos, tites moita experiencia nisto, ¿no? Eso es sí, bueno, por lo menos curtido, años. No sé si experiencia, pero años llevo, sí. Sí, sí. ¿Cómo vives? 2000... ¿Cómo sigues sentindo? Pues el otro día, comentándolo con Luis, con Pazos, que decía que tenía la ilusión, que este año tenía la ilusión de un chaval. Y yo no sé si es tanto, pero sí es verdad que los que llevamos, yo empecé a remar con 11 años y los que llevamos desde crío mamando esto, pues al final lo que siempre comentamos, que es casi como una droga, o te cuesta, por así decir, desvincularte del todo. Si no es de una manera es de otra, pero al final gente que lleva desde infantil, cadete en este mundillo, pues está vinculado, sin me remando, es de entrenador, echando una mano al club o lo que haga falta, pero ese mundillo pues cuesta desvincularte del todo. Bueno, despois da vitoria, agora toca descansar esta semana, como ides afrontar ese parón e despois reinicio da temporada e aí se que va a haber esa continuidade que lle tes preparados aos rapaces para este fin de semana. A ver, la verdad a mí no me gustaría tener este parón. Si por mí fuera, en vez de... Nuestra liga va a ser de 8 regatas nada más, porque las últimas 2 son de playoff. Entonces, lo ideal sería tener 10, 12 o 14 incluso. Por eso digo que es un parón obligado, porque si tuviéramos una alternativa a hacer regata, haríamos. ¿Qué les tengo preparado? Pues no una regata, pero van a ser entrenos duros, porque al final... de cara a competir con lo que hablamos antes, a algún rival de Liga A, si coincidimos en Teresa Herrera o alguna regata que podamos coincidir,
pues van llegar con varias regatas de extra, que al final son los que te dan ese plus de competitividad, hacer regatas. Canto tempo, ya estés preparado para o sábado e para o domingo, para que saibamos. Teño que fer cálculos, pero para domingo va a ser intenso, para domingo va a ser intenso. Tenemos aí unas 4 series aí de traca, para que las dividan en 4 largos. É dicir, que o sábado pola noite va a ter que quedar na casa, ¿no? Para o domingo non sufrir remando. Efectivamente. Igual lo pongo ya con esa vista. De hecho, ya saben el entreno, para que el sábado no se echen temprano a la cama. Está ben, Dani, pois moitas grazas por estaros aquí en Soltando Estacha e que todo siga indo igual de ben despois desta vitoria histórica para Castropol. Muy bien, muchas gracias y nos vemos. Pois graciñas a Daniel González, o adestrador de Castropol. E para rematar o repaso o que foi a primeira xornada, imos ir agora coa Liga A, na que a vitoria correspondeu a unha das favoritas que presentou a súa candidatura ao grande en Sanxenxo, e acompáñanos o adestrador de Bueu Tecarsa, José Ferral, todo un clásico da competición. Boas noites, José, que tal? Ui, non te escoitamos, aí eu polo menos non te escoito. Creo que debe estar muteado. Aí. A ver, que lle damos aí ao micro. A ver, fálame aí. Ahora aí, José. Ahora aí sí que te escoito. Que tal? Boas noites, como estamos? Ui, non. Pois sigo sin escoitar. Un momento que sí que escoitei, pero agora... A ver, que te aí ahora sí, ¿no? Ahora sí. Nada, iso que dicía, que como empezaste, ¿no? Presentando a candidatura aí a todo, gañando Sanxenxo. Bueno, a verdad que empezamos bastante ben, sí. Mellor do esperado, non pensábamos que estuéramos aí tan holgados, pero o equipo sabíamos que podíamos andar ben, pero claro, dependendo un pouco dos rivales, nos saliu unha moi boa regata, de menos a máis, nos adaptamos bastante ben ao campo de regatas, que parece que non, pero era un campo diferente, que era un poquinho de mar de fondo, que non suele haber aquí na ría, e o equipo funcionou perfecto. Estaba desa parte, vamos dicir que en casa, ¿no? Porque ainda nos dicía agora un dos componentes no vídeo que vimos antes do resumo, que era a única regata xunto a que organizades vos que é na vosa ría, ¿no? Na ría de Pontevedra, unha ría, como distites, ten as súas peculiaridades, ¿no? Como todas. Sí, é unha ría que donde podes traballar un pouquinho máis o mar de fondo, porque aquí traballa, cando hai mar, suele traballar bastante. En Bueu traballa bastante ao norte, aquí traballa un pouquinho máis ao sur, pero o que é un poquinho máis parecido é o mar de fondo que temos, que na ría de Vigo, para coller ese mar de fondo, pois é un poquinho máis complicado. Nos adaptámonos bastante ben aí, traballamos diario, o barco nos funcionou bastante ben. Bueno, estamos vendo aí imaxes da regata, na que supoño que acabarías super satisfeito porque o equipo dominou de principio a fin, marcou os mellores parciais. Bueno, dominou o principio a fin, pero non tiñamos referencias. Nós tíamos que ir a tope desde a primeira parada hasta a última. Sabíamos que eles se iban en tandas distintas, tiñan un periño de ventaja, pero nós asumímolo, o equipo moi tranquilo, sabendo o que tiñamos que facer en cada momento, así foi. Nós fixemos o noso papel, deixamos aí o tempo, e a partir de aí os demais que o superaran, salimos cojonudo. Podes dicir que o proxecto de Bueu, que xa estiveches aí a temporada pasada conseguindo grandes resultados, non? Que estivestes aí pelexando, é o da continuidade, non? É a palabra que se lle pode aí asignar, non? Mentres outros equipos, por exemplo, Tirán, non? Sempre di o seu adestrador que ten bastantes cambios, vos sodes a continuidade. Sí, levamos uns anos traballando con esta xente, a verdade que este ano non tuvemos ninguna baixa, tuvemos a baixa solo dun patrón, sumamos un par de remeiros, para nós é importantísimo que a xente que non se nos vai. Antiguamente a xente de un club pequeno sempre se iba un grande, aquí o que conseguimos é que agora a xente non sea capaz de manterse varios anos
facer un proxecto a largo tempo. Nós sabíamos que nos iba a costar chegar aí arriba, pero ao final, se aguantas o equipo, traballas ben e vas sumando cada ano xente nova e vindo de abaixo coa idea, pois ao final ten que salir resultados. Este ano, pois, parece que vamos por o camiño. Bueno, nos pide a Paula aí que nos poña os parciais, os tempos parciais, aí os temos, perfecto, para botarlle unha ollada. E tivestes aí San Bertolameu, houve algún momento que se achega neses parciais, tamén Tirán. Bueno, ti como que análise faz do acontecido? Ser contrarreloxo, que influe máis que se fora unha regata pois normal a 4 bollas? Bueno, contra reloxo vamos todos por o mesmo carreiro, non hai influencia de bollas, prácticamente todo igual. O único distinto é que os que van por detrás sempre teñen unha referencia e poden apretar máis ou menos. Do resto, os tempos, mellor do esperado. Nós pensábamos que podíamos estar aí, sí, peleando pola victoria, pero o equipo supo estar o resultado moi abultado. Para nós unha sorpresa. Pois imos ver como quedaron despois destes parciais. Imos ver aquí na seguinte gráfica como quedou a clasificación, para poñelos a todos en orde. Aí o temos, gañastes con esa diferencia de 16 segundos e medio. As tres estivestes aí, ao final as tres do Morrazo. Este ano vai ser rivalidade máxima na comarca, ¿no? Primeira Bueu, segunda San Bertolameu, terceira Tirán. Bueno, nun sitio que se vive tanto como Morrazo a Liga Galega de Traiñeiras, isto é o máximo, ¿no?, que se pode ofrecer. Sí, a rivalidade a teñen eles, a Bertolameiras ten aí ese pique que está aí, nos estamos un pouco margen. Hai que contar un poquinho tamén con Cabo, hai que temporada moi larga, aquí nesta regata nin se gana a Liga, nin se perde a Liga, e estamos a empezar. En unha regata é moi complicado saber onde vas a estar exactamente. Hai que darlle un poquinho máis de margen, disputar 3-4 regatas e a partir de aí mirar un poquinho onde estamos. Vos como preparastes a temporada? Queredes comezar fortes desde o principio? Queredes ir de menos a máis? Porque a veces hai equipos, ¿no?, que lle gusta pois empezar marcando territorio xa desde o principio, outros que van en progresión. Ti como planificaches un pouco o curso? Bueno, a diferencia que temos este ano que temos banquillo, temos xente que podemos meter e non se notar o barco, iso é unha ventaja. Iso quere decir que pois podemos alargar un poquinho máis a temporada, dar cambios, andar un poquinho máis rápido ao principio e os cambios pois facilitarnos que a xente descanse e que poida rendir moito mellor ao largo da temporada. Bueno, dicía ya agora a Daniel, o adestrador de Castropol, que xa é un home experto, pero experiencia é a que tes ti, José, porque ti cantos anos levas adestrando no mundo do remo, xa non só Liga Galega de Traiñeiras? Bueno, no mundo do remo levo moitos anos, arrastrando non son tan bello. Levarei, non sei, 10, 15 anos ou algo menos. Bueno, e sigues mantendo... Hablando distinto. Tezaros son tezaros, con pauga adestrador só é tempo, ¿no? Porque ao final é un cargo que desgasta, non físicamente, pero sí psicolóxicamente, ¿no? En todos os deportes, digo. Sí, ser adestrador é complicado, é moi complicado, desgasta bastante. Hai que levar moito, hai que saber levar a xente, a xente que este contenta, a xente que che rinda, a xente que che veña a entrenar, todo un pouco, iso, claro, chega un punto que estás un poquinho saturado. Sí, porque agora que estás comentando... Funciona moito mellor. Isto ao final non é deporte profesional e eu creo que ti o tes claro, no que hai que incidir é na motivación, sobre todo, que iso igual é o que che marca máis a diferenza, o sea, unha opinión persoal miña, máis que o adestramento, no? Te los ven enchufados. Sí, hai que ter todos contentos. Este ano que estamos traballando o psicológico é importantísimo. Sabíamos que nós éramos un equipo moi xoven, sempre tuvemos juveniles a bordo, este ano non temos, só temos xente un poquinho máis experimentada. Claro, ao ter xente moi nova hai que saber estar nos momentos complicados, hai que saber cando vai o barco duro a espera a aguantar.
un poquinho de experiencia. Este ano que conseguimos é iso, ter un poquinho máis de experiencia, un bloque máis sólido e saber estar nos momentos claves. Bueno, e aparte de ser un motivador, sabes moito de técnica e veñen agora dúas regatas esta fin de semana, primeiro en Mera, o sábado, o domingo despois en Boiro, en Cabo da Cruz. Técnicamente, non nos vas a dicir onde está o segredo, pero sí un pouquiño marcarnos as pautas de que dous tipos de regatas nos esperan. Que tipo de regatas? Bueno, son dúas regatas moi distintas. Unha é casi mar aberto, que é Mera, é un campo moi complicado, que che pode vir o vento de costado e a ola de costado, son os peores campos de remar, que de costado é difícil de manter o equilibrio e a xente, pois como non lle remes ben, pois podes perder moitos segundos. En Cabo, si está calma, pois un campo fácil, ben, pero o problema é que se hai un poquinho de norte tamén apreta o seu. Bueno, e antes que me dixeches, non levo tanto tempo adestrando, levo 10 anos, pero bueno, cal é a túa ilusión, cal é o teu soño como adestrador a conseguir no mundo do remo? Bueno, a miña ilusión estaba aquí. Eu collín este equipo de cero e lle dicen que hasta que non cheguemos arriba, pois non marcharía. Eu, por min, estou cumplido xa. Agora o que veña, pois, cojonudo. A miña ilusión coller un equipo de cero e O estás disfrutando en Bueu, non? Hombre, claro, se disfruta. Aquí se deixa traballar en condicións a xente moi ben tamén, facilítache moitas cousas. Bueno, y para acabar, ¿qué tipo de temporada esperas? ¿Esperas temporada con ese duelo a tres bandas? ¿Cómo a ves? Porque ao final é unha temporada con moitas regatas, ¿no? Que vai se prolongar ata agosto. Que esperamos da temporada na Liga? Bueno, a temporada vai ser dura e larga. Hai que saber estar aí. A idea que seamos nos solos, iso sería o ideal, pero sabemos que non. Sabemos que vai haber 3-4 equipos que van a alargar. Da segunda tanda tamén, porque non nos podemos descuidar. Un cambio de mare así que te poida fastidiar unha regata e a pérdida de moitos puntos, claro. Pois, José, moitas grazas por estar aquí hoxe en Soltando Estacha. Co teu equipo, eu creo que vai a ser protagonista, seguro que o imos analizar moitos máis programas e sorte, e para vos que todo siga así, como nesta primeira regata. Vale, gracias a vos. Pois graciñas a José Ferral. Bueno, aquí temos os tres. Mira, agora aproveitando que temos aquí os tres, pois eu, como ningún quiso botar aquí as campas o aire, que volvés a todos co freo de man botado, crees, ahora unha pregunta que vos fago a tres, que me gustaría que me respondera a esos tres. Credes que é un perigo o de gañar a primeira regata, que pode crear un exceso de relaxación? A ver, empezando aí por Zaira, non sei que opina. No, eu penso que non, Ao final, ganar unha regata non significa... Home, sí, pero ganar unha regata significa moito e non significa nada. Así que, cos pés no chan. E ti, Dani, está por aí, Dani. Nos escoita Dani por aí. Bueno, se lle paso a pregunta a José, a Ferral. Ese risco de... Sí. Dime, José, sí. Que para min é moi positivo empezar ben, claro. Se pode ganar a primeira regata, pois cojonudo. Iso positivo totalmente. Bueno, e agora, xa que estades aquí, Dani, que non o temos, pero vou vos pedir que agora fagades de un pouco un pronóstico aí. Xa que vamos a pedirlle a Zaira, non che vou dicir quen gaña na Liga Femenina, esta sai para acabar, pero que me digas a quen ves ti favorita na Liga B e na Liga A. Que te molles aí un pouquiño. A ver. Que complicado. A ver, na Liga B eu creo que Castropol. E despois na Liga A, entre Bueu e Meira... Hai que mollarse, xa lle pedimos a semana pasada a todos que falaron que había que mollarse. Vale, a ver, digo Meira. Bueno, aí lle pasa a responsabilidade aos Vicentes campións. E bueno, José, pois te transmito xa ti o mesmo. A quen ves gañadoras na Liga Femenina
e a quen ves como máximo favorito o teu favorito na Liga B, na Liga A non che vou pedir, que xa está claro que sobre todo dirás que sodes vos. Na Liga B está clarísimo, hombre. Castropol ten moito de ganar. E nas chavalas, pois, está claro que ten Cabo de Cruz tamén, claro. Ajá. Bueno, tedes os pronósticos aí claros. Pois moitas grazas, agradecervos os dous, tamén a Dani, que estivo aquí con nós, por analizar o que foi a primeira fin de semana de regatas. Moitas grazas, Zaira, José. A vos, a vos. Gracias. Bueno, pois así baixamos o pano do acontecido na bandeira Concello de Sanxenxo. Despedimos os invitados. Imos a ver agora as clasificacións xerais. Aí a temos na femenina, primeira Cabo da Cruz, segunda Chapela Uofco, terceira Mugardos a Cabana Ferrol, cuarta Rianxo, quinta temos aí ahora mismo aí a Tirán Pereira, que non había así. Sexta, a Ribeira, séptima Salgado Perillo, oitava Castropol, que é o equipo que se estrea este ano, e novena Puebla. Esta é a Liga Feminina, estas son as clasificacións xerais. Esta semana non teñen moita chicha porque é o mesmo que aconteceu en Sanxenxo, pero co paso das semanas, pois interesantes sempre ir véndoas. Na Liga B, primeira Castropol, segunda San Bertolomeu Bersi B, terceira Cedeira, cuarta Vila de Cangas, quinta Megrove, sexta Salgado Perillo e séptima Muros, a Liga B que descansa este fin de semana, e ahora a Liga A, que nos solta aquí Pablo xa rapidísimo, pois primeira Bueu Carsa, acabamos de estar co seu adestrador, con José Ferral, segunda San Bertolomeu Bersí, terceira Tirán Pereira, cuarta Cabo da Cruz, quinta Rianxo, sexta Mera, séptima Narón, oitava Mecos, novena Chapela Uofco, décima Cesante Roda Vigo, undécima Puebla e duodécima Mugardos. Ahora sí, que pechamos este primeiro bloque, ímolo pechar índonos a publicidade, porque hai firmas que están apoiando este ano máis que nunca a Liga Galega de Traiñeiras e querenos, pois, ensinarnos os seus spots, os seus anuncios, así que, Pablo, imos a publicidade e volvemos despois para analizar o que vai ser a fin de semana que ven. Bueno, pues vimos esos consellos publicitarios destas firmas que patrocinan, que son os sponsors da Liga Galega de Traiñeiras, e imos ir xa co que nos espera o sábado. Temos fin de semana con dúas citas, vai haber 3 regatas, e a primeira, pois, imos ter en Mera, que é a Bahía de Mera, e aquí nos acompaña o adestrador de Mera, Pablo Cibeira. Pablo, boas noites. Boas noites, pero non son o adestrador de Mera, son un remeiro, simplemente. Xa te cambiaba o cargo, que estaba de falar con Ferral e con Dani, xa todos adestradores. Sí. Bueno, Pablo, o noso adestrador é Berto. Sí, como estamos despois desa primeira fin de semana, desa toma de contacto coa competición? Pois estamos ben e a ver se podemos estar un pouquinho mellor. Remades en casa o sábado, imos ir vendo aí os cartéis e toda a información sobre esa regata.
nos dicía agora Ferral, regata peculiar porque en mar aberto, non? A que imos ter o sábado. Sí, é unha regata distinta a todas as demais, porque ten ese componente de mar. Ademais, para o sábado, coa previsión que dan, pois vento oeste e 2 metros de mar de fondo, vai estar o terreo de xogo embarrado. Vai estar movidiño iso, Sí, sí, vai a ser complicado de remar, porque vai vir o mar de costado, sobre todo a segunda mitad do campo de regatas vai ser complicado, e o vento, pois, coa previsión que hai agora mesmo, non vai axudar para nada e vai ser difícil de remar. Creo que vai ser unha regata moi aberta. Unha regata para non perderse, por lo que nos estás contando. Bueno, empeza ás 5:30, estamos vendo aquí toda a info da proba, a primeira quenda ás 5:30. O que nos dicías, vai estar moi movida, e para vos, para Mera, que supón remar en casa no Concello de Oleiros, que este ano quedastes aí como principais representantes, non? A ver, para nós sempre é un aliciente remar en Mera, como me imagino que para todos os equipos. Ademais, este ano, pois a verdad que foi moi duro para nós toda a temporada, estivemos moi xustos, tivemos todo tipo de atrancos, conseguimos superalos e chegamos a Sanxenxo vivos, que para nós xa é un éxito, polo tanto, agora o que veña, pois benvido sexa. Pero bueno, tampouco renunciamos a nada, con humildad sempre, pero intentar loitar e realmente competir contra nos mismos e ver o nivel que podemos dar. Bueno, despois de todas esas cousas que vos pasaron, non vos marcades un obxectivo e decir regata ou tedes un obxectivo marcadiño? O noso obxectivo é disfrutar cada entreno e cada regata. Si podemos ser sextos, pois mellor que sétimos. E si podemos ser quintos, mellor que sextos. Pero non nos obsesionamos con ninguna posición, intentar pois salvar a categoría, iso sí, e despois cada día salir a loitar e despois pois o mar que dite sentencia. E o mar vai dar sentencia o sábado pola tarde, aí en Mera. Cal pode ser un pouco a clave da regata? Que pode ser o que decida un pouco, ademais de ter máis forza que ninguén, que eu creo que ao final sempre é máis importante. A clave vai ser os equipos que sean capaces de remar con ese mar e ese vento de costado, se van a levar o gato ao. Imagino que pois os teóricos favoritos, Bueu, Meire e Tirán, pois debería estar entre eles a cousa, pero dentro deses tres, pois vai ser unha regata máis aberta que outras, pois que sean en ría e nas que pois vai haber menos marxe a que acontezan sorpresas. Pode ser que haya algún cambio de vento, incluso, entre estandas, pero bueno, en principio a cousa, pois, eu creo que estar entre eses tres equipos, que a verdade son tres equipazos e o van a demostrar. Bueno, e o público que se queira chegar, onde lle dicimos que é o mellor sitio para contemplar a regata? Onde se teñen que situar? A regata, en Mera todo o litoral é paseo, polo tanto, se pode ver desde un montón de lugares. O que queira coller a zona de meta, temos un mirador espectacular sobre a praia, onde se colocan os xuíces e demais. Hai outro punto que é casi a altura das balizas de fora, en Punta Canide, que tamén temos ali unha zona de paseo e demais, que tamén se pode ver moi ben a evolución da regata. E incluso, pois, se algún se atreve, o día non vai acompañar moito, pero hasta se poda chegar, como está balizado a zona de baño, pois incluso desde as balizas esas do baño, se algún se atreve a nadar un pouco, tamén o pode ver desde. Bueno, con seguridade, claro, porque están as balizas e, polo tanto, non hai risco ningún. Vale. Bueno, imos agradecer, aproveitando, ¿no?, que te temos aquí ao Concello de Oleiros, que é o fundamental, ¿no?, que é a súa bandeira. Non sei se tedes algunha firma máis, algunha casa máis, a quen lle queredes agradecer o apoio para sacar adiante esta bandeira. A ver, o Concello de Oleiros pois é o principal sustento
económico do club, a nivel de instalacións, bueno, a verdad que sin o Concello pois sería imposible. Lóxicamente tamén hai outros patrocinadores, está a Deputación, que tamén aporta unha cantidade importante, está a Xunta tamén colabora co club, e despois están os patrocinadores privados, que bueno, que están na embarcación, no Remos, Tisecon, unha constructora da zona, está Clima World, así hora de memoria igual se me escapa algún, está a Befa, temos tamén a Tumbadoiro, temos a Xosber Peluquería Estética, bueno, hai un montón de colaboradores e me esquezo de algún, disculpas, e a verdad que pois o apoio é importante e imprescindible porque realmente pois o Club de Mera é un club moi humilde, levamos unha trayectoria breve, cada ano é un ano de supervivencia, de superarnos a 50.000 atrancos que se nos veñen polo camiño. Estamos orgullosos de todo o noso traballo, pero, lóxicamente, pois, sin eses apoios que están aí detrás, pois sería imposible. Tamén temos unha masa social importante, un montón de socios, de persoas que nos apoian. Por exemplo, aquí a Asociación de Veciños move prácticamente un bus a un par de regatas, un bus cheo de persoas que van a competición. Bueno, a verdad que aquí en Mera hai unha movida importante e ojalá pois os resultados acompañasen para esas ganas que hai de remo, pois que o disfrutasen tamén os aficionados. Bueno, Pablo, para despedirte, vouche pedir que nos digas de que vai quedar Mera nesta regata, la do sábado. Que te molles aí, que vamos a quedar aí, nese posto. A ver, eu vou dicir que vamos a quedar sextos outra vez. Sextos, non sei. Sería un resultado que se firma, non? Sí. Está ben. Pois moitas gracias, Pablo, que xa te convertía un adestrador, pero ainda tes moito que remar e que darlle duro, sobre todo este sábado. Depois tamén tes o domingo regata, obviamente, pero bueno, motivación especial do sábado desta regata Bahía de Mera. Moitas grazas, Pablo. Bueno, grazas a vos, ata logo. Bueno, sábado temos esa regata en Mera e o domingo, pois en Boiro. En Boiro que hai dobre cita. Hai bandeira feminina e hai bandeira, a bandeira femenina e a bandeira masculina, a Marina Cabo de Cruz, Concello de Boiro, e acompáñanos o presidente de Cabo da Cruz. Acompáñanos Daniel Vázquez para falar un pouco deste evento, que sempre é especial, Daniel, pero este ano pues, fainos aínda máis ilusión porque vai haber redirecto, ¿no? da Televisión de Galicia. Boas noites, que tal? Como estamos? Hola, boas noites a todos. Sí, é unha novedade, o máis importante e destacable é a aparición da televisión na Liga Galega como, bueno, unha parte xa prioritaria, non unha cousa secundaria á Liga ACT. E, bueno, as expectativas de que sala todo ben e nada, disfrutar do remo, que é o que máis nos gusta os que estamos aquí, que sala unha boa realización porque vai ser algo novo, algo, pues, bueno, que estamos expectantes un pouco a ver como é a realización e como sale toda esta producción nova de retransmisión en outro formato, que seguramente non será algo copiado da TVG, sino que será algo máis personal da produtora e, bueno, ilusionados todos os membros da Liga, non? Porque isto sala ben. Bueno, repásanos un pouquiño o menú que nos espera. Estamos vendo aí os horarios, como vai ser o menú que temos. Primeiro bandeira femenina rianxeira, ¿no? E despois esa da Liga masculina. Sí, bueno, tiñamos previsto un horario, pero, bueno, o sea, propoñerse unha retransmisión en directo, que en principio pois non iba a ser en directo, sino que iba a ser pola tarde, pois tuvo que haber unha modificación no horario, estaba previsto para as 11 da mañá e tuvemos que modificar para as 11:30 e en base a eso, bueno, pois se reestruturou toda o organigrama da regata, non? Desde empezar pois ás 9:30 ca revisión do campo de regatas e logo sucesivamente con todo o proceso que leva
pois que este evento pois leva a cabo da mellor forma posible desde a reunión de delegados e, bueno, está previsto pois eso, ás 11:30 que empeza a primeira tanda lanzada das chicas e logo para que coincida ás 12 que a retransmisión en directo desa primeira regata retransmitida por un pouco promovida por a LGT da regata das chicas e as esperas de que todo sala ben, pois ás 12:30 pois empezarían os chicos a remar e que a retransmisión, pois como sabedes, pola web da TVG. Estamos vendo agora Feira Marina Cabo da Cruz, Concello de Boiro. Aí temos o planning para os homes, bueno, e sobre todo dous patrocinadores potentes, ¿no? Levan o apelido, ¿no? do evento, Concello por un lado e despois Rianxeira polo outro, ¿no? Sí, bueno, son dúas regatas, bueno, a primeira, a regata femenina Rianxeira é un proxecto que se iniciou fai 3 ou 4 anos con Rianxeira, xa estaba apostando no club desde fai moitos anos polo deporte femenino e en vista de unha necesidade de promocionar máis e, bueno, a boa colaboración que temos e os entendimentos que temos con Rianxeira Wisi, pois asumiron pois os costes e a organización, bueno, a organización máis que nada a promoción desta bandeira e logo temos a segunda de chicos que xa, bueno, é un pouco non tan histórica como a de Concello de Boiro da ACT que está ahora mismo na ACT, pero sí que xa se leva celebrando desde fai moitos anos con nome de Concello de Boiro Marina Cabo de Cruz. Bueno, vos estades competindo nas dúas, ides líderes, nas mulleres, defendedes título, e despois nos homes con este equipo filial que nos dicía Ferral agora, e ollo que sabe moito, cuidado con Cabo da Cruz, porque eu lle estaba insistindo co duelo esta tres bandas do Morrazo e ele me dicía, cuidado con Cabo da Cruz. Como tedes aí os dous equipos esta temporada? Os dous equipos de chicos, dices? Os dous equipos que van participar este domingo, o femenino e o vale, o femenino e o filial. Bueno, o femenino xa explicaba a Zaira, non? Que a final da temporada pois tíamos un equipo un pouco xusto e pouco a pouco pois se foron incorporando algunhas rapazas máis. En principio era un equipo pois formado basicamente por canteira e por remeras juveniles de primeiro e segundo ano. Pouco a pouco se foron acercando e retomando remeras que habían deixado por unhas cuestións e outras non tiñan claro e non se querían comprometer. Ao final, pois, puderon arreglar os seus problemas personales e se volveron outra vez ao equipo. E, bueno, vimos que en Sanxenxo, pois, fixeron bo papel e, bueno, pois moi contentos, non? De que empecemos así, que veamos opcións de loita por o campeonato unha vez máis. Sería pois loitar por este terceiro campeonato consecutivo, non? Están moi ilusionadas, está traballando ben, se conoce o entrenador moi ben todas as dinámicas de traballo e creo que están funcionando ben. Intentar manter o bloque que é o primordial e é un pouco complicado, pero estamos máis ou menos facendo. E no equipo pois senior pois é un pouco, digamos que a extensión da ACT, non? É un equipo para darlle salida a todos aqueles que temos que entender que o equipo de arriba é un equipo élite onde van a estar os mellores dos mellores e onde hai un corte onde algúns pois están aí caendo a un lado ou outro e non queríamos que se cortara toda a posibilidade de remar e remar en Cabo de Cruz e é un pouco o resultado. E logo está formado tamén por remeros que por circunstancias de conciliación e porque, bueno, vamos sendo maiores algúns e non somos capaces de chegar a pois a ese nivel, pois algúns remeros deciden pois non seguir competindo, pero non na élite, porque a élite é moi complicado estar aí arriba, non? Estamos falando dun deporte na CT onde a exigencia do rendimento é bestial e onde é moitas veces complicado chegar por determinadas circunstancias de rendimento deportivo e de circunstancias personales, non? Entonces, pues bueno, ter esa opción tamén. E esperamos moito deles. Os vemos moi concentrados, ilusionados e, como sempre, intentando facer o mellor papel posible, non? Está toda Galicia pendente do tempo, tamén pola regata, pero sobre todo pola noite de San Xoán, a ver se chove, se non chove. Ti tes botado un ollo á predición meteorolóxica, pois estamos nuns días de tempo cambiante. Que tempo imos ter o domingo en Cabo da Cruz, en Boiro?
Bueno, o decía Zaire e creo que se revisamos outra vez o tempo, pero bueno, aquí o que acabas de dicir ti está cambiante. En principio vai ser un día pois apropiado para remar, porque non vai a ser un día de moito sol, non vai a ser un día feo de chuvia e vento, sino que ten toda a pinta de que vai a ser un día tranquilo. A mellor nos sorprende un pouco con un día soleado, polo que estuve vendo, e espero que vaya por esa dinámica, non? A todos nos gusta un pouco o mar, pero tamén nos gusta un pouco tamén esa competición donde o mar está un pouco calma e vemos aí os equipos potentes e acabando ao final xa que non hai nada máis que dar e donde moitas veces se producen pois esas chegadas tan xustas, non, entre os equipos. Penso que vai ser unha regata bonita, creo que é o escenario un escenario pois moi bonito para a práctica do remo e esperar que todo o mundo disfrute deste evento, non? Que esperamos que, como en todos os que nos preocupan os clubs, que sala todo ben e que non haya os menos desajustes posibles e que sea un día de remo para disfrute tanto de aficionados e sobre todo dos remeros, non? Que son os que máis teñen que disfrutar desto. Bueno, público está asegurado, sempre hai en Cabo da Cruz cando hai regata. Imos aproveitar que estamos aquí, xa falamos de Rianxeira, do Concello de Boiro, a quen máis? Hai que darlle as grazas para que saia todo isto adiante. Bueno, o Concello de Boiro xa é un histórico dentro do remo, é o principal patrocinador e colaborador co Club de Remo desde sempre. Rianxeira xa leva moitos anos con nós, casi é tanto como o Concello que está apoiando, e logo outro histórico que estuvo intermitente, pero agora xa leva con nós 3-4 temporadas, que é JJ Chicolino, foi un dos primeiros patrocinadores que tuvo o club por alá por os anos 70 ou principios dos 80, outro dos que nos está axudando moito. E, bueno, despois temos moitas colaboracións a nivel de socios protectores, como son Bricosil e Tarrío e Suárez, que son dúas empresas de construcción e de pintura que nos levan apoiando xa desde fai moitos tempos con unha boa aportación e con un interés e preocupación porque o club e os rapaces estén ben atendidos e teñan pois as posibilidades de estar ben a gusto remando, e protectores tamén como Amiocar, Petrocas, Astilleros Triñanes e a restauración de Chicolino tamén son importantes colaboradores, e a partir de aí empezan a aparecer unha cantidade hasta casi 100 socios protectores e colaboradores que están co club aportando e axudando un pouco para que aguantar todo este tinglado que temos montado con 3 equipos este verán outra vez competindo por toda Galicia e por toda a cornisa cantábrica, non? É un pouco complicado, pero a verdade que teño que decir que no Concello de Boiro as empresas, desde as máis pequenas hasta as grandes empresas como son Rianxeira, están nos apoiando e evidentemente pues, nombrar pues, a Xunta de Galicia, o Xacobeo e bueno, todas estas entidades privadas, non? Que tamén son fundamentales que estén aí apoiando o deporte como algo primordial e importante para nós, para todos. Non, case nada, tres traiñeiras dentro dunha estrutura como ten Cabo da Cruz. Para despedirte, soñaches en conseguir o domingo un dobrete, imaginaste, gañando as rapazas, que é probable, non? Teñen opción, son as líderes, e gañando tamén o filial na Liga A. Bueno, na conexión que tuve de proba antes con Alberto e Goestus, estaba ali falando con eles e estaba lle metendo presión nese aspecto, o sea, ao entrenador xa estaba dicindo o fixestes mal, ganastes en Sanxenxo, ahora estás obligado a ganar aquí en Cabo, o sea, que espabila, e a outro equipo casi non hai nin que motivalo, salen sempre a ganar, sempre a intentar facelo o mellor posible e van a estar aí na loita, van a estar intentando desde o primeiro momento, pero bueno, hai que reconocer que hai equipos que traballan moi ben, que están conseguindo cousas grandes no remo, que nos estamos acercando a un nivel moi alto de competición. Esta liga está facendo ben as cousas, está animando a xente que traballa, que consigue mellorar
tanto o aspecto da competición en sí do rendimento deportivo como no espectáculo. E demais, creo que estamos facendo cousas históricas dentro do remo de Galicia. A mellor, pois, non moi tarde vamos a ser unha liga moi competitiva porque están facendo ben as cousas, creo eu. Hai que ter paciencia e nada. Nos mañán ou domingo, se podemos facer un espectáculo así por nosa parte, vamos a intentar facelo, como non. Moi ben, Presi, algunha cousa máis que queres apuntar para o domingo? Nada, que veñades todos que podades, que disfrutedes. Que a xente vaya e o que non vaya que poña a tele, non? Sí, que poña a televisión, que nadie ten por que perder este evento tan maravilloso e no que levamos moitos anos. Nós sabemos que é un deporte moi noble e un deporte que é moi agradecido e que mete, como dicimos nós, o bicho no corpo, sempre está aí e nos encanta. É algo fascinante. Eu que practiquei o fútbol, o atletismo e o remo o remo me metín xa con 18, 17 anos e no fútbol estuve antes, no atletismo, fui entrenador de vólei, de fútbol, de baloncesto e a verdade que o remo no seu momento me dou todo o que buscaba na competición. Moitas grazas, Daniel Vázquez, presidente de Cabo da Cruz, que será o anfitrión o domingo. Graciñas por estar hoxe aquí en Soltando Estacha. Gracias a vos e enhoraboa por o programa. Nada, gracias. Bueno, pois así, fizemos un programa longo, ao final foisenos aí un pouco tempo, falando de todo o que aconteceu en Sanxenxo, falando do que se nos ven esta fin de semana en Mera, e despois en Mera o sábado, e o domingo en Boiro, en Cabo da Cruz, con esa regata que vai ser ademais televisada. Pois moitas grazas a todos os que seguides este programa, Soltando Estacha, temos fin de semana entretida, agardamos vos nas regatas e despois o vindeiro mércores aquí para falar de todo un pouco nesta cita digital co trofeo Xunta de Galicia Liga Galega de Trañeiras. Ata a próxima!